Ben, bo día a todos e a todas. Buenos días. Bonjour, Hortense. Bienvenue a Santiago de Compostela. Igualmente agradecer á Cidade de Cultura, a organización e a dirección deste encontro terme convidado para partillar a mesa con Hortense, que para mí é un placer. Grazas Ángeles, gracias María, gracias Marta, gracias Silvia. Bonjour, Hortense. Bos días, Hortense. É un gran placer para nós terte con nós neste encontro de debate. Teño que darche as grazas públicamente en nome da organización por participar neste foro. Neste caso, nesta sesión do Festival de Aviñón, unha cita ineludible a nivel internacional, a nivel europeo, fundado xa en 1947, co cal xa leva unha temporadiña en activo ininterrumpido, da man de Jean Vilar, o seu primeiro director, levantaba o telón coa representación dun Ricardo II de William Shakespeare, un Shakespeare naquel momento case descoñecido na época en Franza, no que é o patio de honra do Palacio dos Papas, que será durante moito tempo o lugar predilecto, o lugar troncal do festival. É hoxe unha das máis importantes manifestacións internacionais de espectáculos ao vivo e cada xullo Aviñón convértese nunha vila teatro. O festival coñece 4 grandes etapas, entre o 47 e o 63, entre o 64 e o 79, entre o 80 e o 2003 e entre o 2004 e o 2013. E esta última etapa na que nos imos centrar pois é a que lle corresponde a Hortense xunto con Vicent Boudrillet codirixir o festival e reorientar, redireccionar o sentido desta cita das artes escénicas. Cada unha das etapas corresponde a unha etapa de unha dirección. Con respecto a Hortense Archambault, aínda que a vexades moi nova, moi xoven, ten unha intensa e extensa carreira, obtivo unha licenciatura superior en artes pola Universidade de París-Sorbonne en 1993 e un máster en xestión cultural da Universidade Paris-Dauphine en 1994. En 1994 entra tamén en calidade de estaxio a traballar no Festival de Aviñón como axudante de produción con Vicent Boudrillet. En 1995 é nomeada xerente do Teatro de l'Opprimé da Compañía Teatral de Augusto Boal. Entre 95 e 99 foi directora de produción do Établissement Public du Parc e do Grand Hall de la Villette de Paris. En 1999 retorna ao Festival de Aviñón como directora administrativa e en 2003 foi nomeada codirectora con Vicent Boudrillet. A edición deste ano foi a última edición para eles e como xesto, como aceno de despedida e para darlle un pouco de charme, como dirían eles, e de bo facer e de poesía e beleza, concitaron a artistas que xa tiñan pasado polo festival e fixeron unha soirée, unha única cita irrepetible, reconvidando a artistas como Guy Cassier, Jean Fabre e Alain Platé, que formaron parte desta función única e de clausura. Con respecto a supoño que o que nos contará Hortense suscitará suficientes interrogantes e suficiente debate entre todos os asistentes, pero, bueno, está, entre outras cousas da súa aportación ao festival, a redirección e a incursión do protagonismo, darlle protagonismo dentro da plataforma dos novos artistas e de esa mirada específica cada ano con un par de artistas, de creadores convidados que lle deron un prisma e unha reorientación especial a cada un dos anos durante a década que estiveron aí Hortense e Vicent. Nada máis, imos darlle a palabra a Hortense e logo, se vos parece, abrimos unha quenda de
debate, de preguntas, de reflexións do que queirades e logo xa negociamos con Momo o tempo do café. Vale? Moitas gracias. Hortense, c'est pour toi la parole. De la palabra. Moitas grazas pola presentación e moitas grazas tamén por convidarme. Vou falar en francés porque o castelán é cero e o inglés non é moi bo. Bueno, dixéronme que sería bo que poidésemos falar na nosa lingua cada quen. Así que non sei se funciona xa a interpretación, sí? Se foi moi rápido, pois podedme facer un sinal, vai todo ben? Ben, estupendo. Cando recibín o convite para este foro, sentime moi entregada polo título, A Revolución dos Festivais Artísticos, e vin que este título é tamén formidable, porque é un testemunho dunha grande confianza na capacidade da arte e do espectáculo de modificar a nosa ollada do mundo e sobre nós mesmas e nos mesmos. E ao mesmo tempo tamén para min a idea desta revolución, pois xunto á idea do festival, pois xunta dos fenómenos que presentan preguntas sobre os festivais. Pode que un festival non pode estar na inmobilidade, ten que moverse, ten que estar sempre en movimento. Creo que xa tivemos testemunhos diferentes. Todo o que se contou onte, seguramente hoxe tamén imos seguir nesa liña, amosa que dirixir un festival é sempre intentar responder aos eventos e dirixir os eventos dentro da época nos que se atopan, nos que teñen lugar. Tamén, pois, hai outro fenómeno cultural, que o fenómeno do festival ten que estar creado nun tempo, nun territorio e nunha época. E a segunda cousa que me evoca o título é a idea de que, finalmente, o fenómeno do festival, establecido nun contexto particular, ao final acaba transformando a cidade, a vila na que se desenvolve, e crea un contexto particular entre o espectador e o espectáculo e o espazo, porque vemos as obras de forma distinta nun festival que se as vemos nun museo, nun teatro ou nunha lectura de poesía. Nun festival estamos con ese espírito festivo de compartir, que reúne a moitas persoas e que está nun contexto que é pouco común. E eu creo que esta idea é algo no que temos que centrarnos cando analizamos o fenómeno festival como fenómeno revolucionario. Creo que é moi interesante este enfoque. Vou falar do Festival de Aviñón. Primeiramente, non vou contar toda a historia de todos os anos de festival, pero vou empezar pola súa creación porque foi moi interesante. Primeiramente, teño que dicir que Aviñón é unha cidade pequena no sur de Francia, a 100 km de Marsella, ao norte de Marsella. É unha cidade moi particular porque é unha cidade onde o Papa no século XIV tiña a súa sé durante 70 anos transformou a cidade dende un punto de vista arquitectónico, dende distintos puntos de vista. Hai moitísimas igrexas, tamén no centro, lóxicamente hai un monumento do Papa, hai unha serie de monumentos moi impoñentes. É tamén unha cidade que ten no centro 2.000 habitantes. O centro está circunscrito por unha circunvalación que crea un espazo xeográfico, podemos dicilo así, que está bastante determinado, que é pequeno realmente, e que para o festival xa se transformou tamén o concepto de teatro. Hai 130 teatros e hai xente que ven ver espectáculos a esta cidade, e tamén hai moitos debates ao redor do teatro, onde falábamos un pouquiño deste termo do intercambio. Hai intercambios, digamos, formais dos que falarei tamén. A fundación deste festival foi no ano 47
daquela chamábase unha semana de arte, a Semana de Arte de Aviñón, e o principio do festival pois era unha exposición de arte contemporánea que incluía coleccións privadas e que expoñían nese Palacio do Papa. Bueno, se vemos o catálogo hoxe en día é increíble porque vemos todos os grandes nomes da arte contemporánea dende principios do século XX estiveron aí presente, Picasso, Matisse, Braque, Elie Jacques, Alder, están todos aí nesa exposición nese Palacio do Papa, e esta exposición vese marcada despois pola Segunda Guerra Mundial. Aviñón é unha cidade que quedou moi marcada polo conflito e pola colaboración coa resistencia. Houve eventos realmente moi violentos que tiveron lugar tanto na guerra como despois da guerra. Fixose unha grande exposición de arte contemporáneo tamén para que nunca volva a acontecer un feito así. Pois eso foi, digamos, o espírito que guiou o inicio desta exposición. Ben, tamén temos que prestar atención ao teatro e á música naquel momento, porque buscaron sobre todo artistas de teatro, pedironlle a un amigo, a René Cham, que é un poeta que vivía preto de Aviñón e que foi unha figura moi importante na resistencia, que participase, ademais de ser poeta, pois ele dicía, eu coñezo un director novo, Jean Vilar, que tivo moito éxito en París, vou no chamar, e chamaron a Jean Vilar. Tardou unhas 7 horas en tren, hoxe son 2 horas no tren de alta velocidade, pero daquelas pois eran 7 horas de viaxe en tren. Visitou todas as salas do Palacio dos Papas e parouse no patio de honra, no centro deste palacio, e dixo, é imposible, non sei como vou facer aquí unha obra de teatro de París. E marchou. Unhas semanas máis tarde escribiulle a Les Servos e dixo, ben, é imposible, pero pode que teñamos que inventar algo. Vou ir co meu grupo de teatro, imos facer 3 creacións, pero a familia e a vos, os que iniciaron o festival, dixeron non imos ser capaces de, non imos dar pagado esa cantidade, pero foron capaces de convencer xuntos o alcalde de Aviñón, que asegurou que sí que se podería facer cargo dos gastos que non fosen cubertos pola venda de entradas. Ese foi o inicio do festival. O interesante é que dende o principio, dende o inicio deste festival, atopamos os ingredientes que aínda están hoxe, e mesmo os mesmos problemas que podemos atopar cada vez de ter que pensar, de reinterpretar. Cando somos directores ou directoras do festival, aí temos que pensar, temos a forza do público que intervén, temos as subvencións públicas necesarias, temos a idea de que é un festival de creación, temos que adaptar e inventar formas adaptadas a un contexto particular, a un contexto arquitectónico moi específico, e tamén temos en mente a idea de Villard, que se temos que sair de París e das salas de teatro, esta vai ser unha boa oportunidade para poñer a proba unha idea de teatro popular, un teatro que se dirixa a un público moi amplo. Polo tanto, dende o principio, sí que seguimos con esa idea de facer unha creación, pero para un público amplo. E tamén esta idea da interdisciplinaridade, é dicir, que ten que ser un festival de teatro, principalmente de teatro, pero tamén temos que ter en conta que os seus inicios foron unha exposición de arte contemporánea, entón está aí presente isto. Vou falar un pouco das liñas principais deste festival, porque creo que é importante comprender como reinterpretamos Vincent Vaudreuil e máis eu este proxecto, é dicir, as características. Por unha banda, é un festival de creación que está moi marcado pola estética de Jean Vilar, que durante os 20 primeiros anos do 47 ao 64 desenvolveu esta escena, esta estética, que ademais só se desenvolvía o teatro no patio de honra co grupo teatral de Jean Vilar, que era unha compañía de teatro independente e que foi nomeada despois polo Ministerio de Cultura daquela altura,
a compañía de teatro de Chaillot, que é un teatro de París moi importante. A súa compañía seguía facendo creacións en Aviñón que despois volvía a retomar en París neste teatro. Unha das características desta compañía de teatro era que no 47 tiñan 25 anos os integrantes, e dentro da compañía estaba Philippe Moret, Jean Moreau, é dicir, personaxes que van ser despois grandes artistas, Louis Trintignant, que foron membros desta compañía, e Gérard Philippe, un actor que despois se fixo moi coñecido en Francia, e foron as persoas que marcaron un pouco o ritmo, o impás dentro deste festival. Jean Vilar creou unha relación totalmente distinta co público. Isto é o que fai despois tamén en Chaillot, no Teatro Nacional de París. É dicir, o que presentaba en París primeiro xa fora antes probado en Aviñón, xa fixera a proba en Aviñón, nun teatro aire libre, non había programa, os textos das obras estaban accesibles, estaba todo moi adaptado ao público para que o público se sentise a gusto, fose cal fose a súa clase social. Despois había tamén un traballo de democratización cultural no que se intentaba buscar a persoas que non tivesen se cadra a posibilidade de acudir ao teatro a través dunha forma, digamos, xenérica, pero a través dos comités de empresa empezouse a contactar para chegar a esas persoas con esta idea de pedagogía despois de cada obra. O día seguinte, mesmo nunha aira, podíanse reunir os espectadores para falar cos artistas. Non é algo que se faga xusto despois da representación, senón que se facía o día seguinte. E o día seguinte hai un debate, unhas conversas, nos que é moi interesante ver a evolución. Ao principio era unha cousa moi solemne, Jean Vilar, quen facía preguntas por escrito, miraba despois a ver se a xente respondía ou non, se era algo interesante ou non. Era unha lógica de moita solemnidade, e agora sí que seguen existindo estas conversas, estes diálogos no campo o día seguinte das representacións, pero sí que cambiaron as dinámicas entre o público e artistas. Como dicía, é un festival de creación, como xa dixen antes, e xa se comentou un pouco, pero con Vincent Baudrier, eu mesma, estivemos no equipo de dirección do festival. Antes de ser directora, eu estaba como directora administrativa, e Vincent Baudrier era o xunto de programación. Os dous, grazas ao equipo anterior, tivemos a posibilidade, cando tiñamos 30 anos, máis ou menos, tivemos a posibilidade e a sorte de poder presentar as nosas propostas que se escoitaban, e cando a dirección do Festival de Aviñón, como dicía, está financiada por diñeiro público nun 55%, é unha dirección que a nomean para 4 anos, nomea o Ministerio de Cultura de Francia e o Concello de Aviñón, e cando Bernat estaba rematando o seu mandato, digamos, como director, no 2002, o alcalde dixo que non ia haber a renovación. Vincent Baudrier e máis eu pensamos que estábamos nunha situación de querer anovar o festival coas nosas propostas, e reflexionamos moito dende dentro do propio festival, pero tamén intentando contribuir cunha visión algo externa, a nosa, para poder lanzar un novo proxecto que foi aceptado e que diriximos durante 10 anos. Este festival quería tamén vincularse a outras especificidades. No ano 47 estaba en Edimburgo e Aviñón, pero hoxe en día hai unha manchea de festivais que se poden vivir realmente como unha especie de competitividade, porque os artistas internacionais teñen que sentirse atraídos por un festival ou outro. Temos que ver como cada ano renovamos, como estimulamos novamente, como facemos unha nova revolución dos festivais artísticos. Nos festivais nacen moitas ideas, agroman moitas ideas, pero a través de encontros como este temos que ver como podemos intercambiar esas ideas, coller as ideas uns doutros. Por lo tanto, a especificidade de Aviñón é precisamente o que comentei antes. É unha cidade pequena, en comparación con outras, ten 100.000 habitantes, é unha cidade, como dicíamos, pequena,
E esta cidade tamén se caracteriza, como xa comentei, pola súa arquitectura, polos espazos baleiros patrimoniais, igrexas, claustros que están baleiros e que os pode ocupar o festival, o Palacio dos Papas. Tampouco hai ningún tipo de resto industrial, porque Aviñón non é unha rexión industrial, é unha rexión agrícola moi coñecida polo viño, por certo, onde provén o viño galego, na nosa zona tamén temos bo viño. En calquera caso non hai arquitectura de fábricas como pode acontecer pois en Alemanha, non hai eses espazos inmensos que se poden transformar en teatros, senón que o que temos son pequenos espazos dentro pois de mesmo pabillóns de deportes ou antigas igrexas. Tamén hai unha canteira de pedra, unha antiga canteira que se converteu nun dos lugares máis coñecidos do festival. Dende que foi inaugurado por Peter Brook, o famoso Mahabharata, que tivo moito éxito, pois é un dos lugares máis utilizados no festival, no que é o exterior da cidade. O fenómeno festival fai tamén que nun momento dado o espectador vexa un espectáculo A, B, e tamén o xeito en que observa as cousas fará que se ao longo dun día pode ver varios espectáculos, cando vai para a cama terá unha especie de mestura na súa cabeza dos distintos espectáculos. Polo tanto, para pensar na programación dun festival tamén nos parecía indispensable reflexionar sobre estas propostas diferentes, sobre que estas propostas diferentes que se lles presentaban aos espectadores que puidesen contar algo. E ao mesmo tempo tampouco queríamos ter unha lógica temática, non queríamos contarlle algo ao espectador nin dirixir os seus pensamentos, senón que queríamos propoñer cousas para que a propia persoa puidese comezar a contar ou a facer a súa propia dramaturxia, a súa propia historia na súa cabeza, tendo en conta que cada espectáculo en si mesmo ten que ser interesante de seu, pero a idea do festival tamén tendo en conta que é unha cidade pequena e un tercio do público que vive a 100 kilómetros a redonda, pero hai 2/3 que veñen 4 ou 5 días na cidade, instálanse en Aviñón e queren ver a máxima cantidade de espectáculos posibles. É importante ver que ter en conta que o espectador ve diferentes espectáculos. Hai outra característica que ten que ver co que hai que acentuar e que ten que ver con ese enfoque popular. O Festival de Aviñón non é un festival de especialistas, de profesionais, senón que é un festival de especialistas e de profesionais, pero tamén que ten que ter en conta ese aspecto popular. É un festival que ten que poder dirixirse igualmente a aqueles tolos do teatro que lles encanta, que queren ir ver ali o teatro e que veñen profesionalmente a Aviñón, e tamén xente que nunca foron ao teatro e que queren ir por primeira vez ver algo. Isto é algo moi apaixonante realmente, porque tamén fai que teñamos que pensar en dispositivos particulares. É tamén un festival, ademais, que se vai construindo co tempo, porque cando nos fixemos directores, escribimos o noso proxecto, pois estábamos nunha edición xa avanzada e polo tanto había que ir avanzando e tendo en conta ese avance ao longo do tempo. Isto é algo que pode ser difícil de transmitir, pode haber que cambiar algunhas cousas ao longo do tempo. Para falar así rapidamente, hai que ter en conta que o noso proxecto quería reforzar unha liña artística forte, establecendo que desta maneira como podemos defender a creación contemporánea e deste xeito como podemos formular a maneira en que os artistas representan o mundo hoxe en día, a complexidade mundial a que temos que facer fronte. Esta complexidade é o suficientemente apaixonante no escenario contemporáneo e como isto tamén podía permitirnos fronte a un fenómeno do que non falei, pero que tamén é moi importante en Aviñón, o OFF, como nos permitía afirmar unha existencia do festival, unha existencia forte, que o que sería o festival entre aspas é o oficial, e despois temos o off, que sería que partiu dos anos 80 de artistas que traballaban e vivían en Aviñón e que empezaron a presentar os seus propios espectáculos ao público ao mesmo tempo
que se desenvolvía o festival, pero nos seus propios teatros. Había unhas 5 ou 6 compañías que representaban o seu propio espectáculo e agora hai 1000 espectáculos nun centro de teatros. Isto quere dicir que hai unha complementariedade dentro do propio festival, que sería este OFF, Festival OFF. A súa característica é que precisamente pode ser nun contexto no que non existe unha programación, pode haber autoproducións, pode haber compañías que veñen facer o que veñen facer as súas propias programacións, hai moita diversidade e isto é tan importante como igual que no mundo do teatro. Dentro destes miles de espectáculos ningunha situación é igual. Efectivamente, na transformación da cidade isto sí que acentúa a oferta de espectáculos, por así dicirlo, e tamén acentúa a idea de que a propia cidade se converte nun teatro. Dende o noso punto de vista, polo tanto, que respecta ao Festival de Aviñón, para non afogar tamén con este Festival OFF e para poder ter unha liña clara, tiñamos que reafirmar a nosa liña artística propia. Esta liña artística tiña que desenvolverse paralelamente co desenvolvemento público, é dicir, sen abandonar o aspecto máis popular do Festival de Aviñón. Reflexionamos neste sentido pensando que queríamos construir unha programación de xeito que cada ano fose un pouco diferente e afirmando a presenza dun artista ou dunha linguaxe artística, dun xesto artístico, dun personaxe que cada ano estivese presente. E aí temos esta idea do artista asociado. Houve anos que foron 2 persoas, pero polo xeral é unha persoa, un artista quen inspira a programación e que está na cerna da programación e quen lle dá un rostro tamén para que haxa unha referencia, que cada edición teña a súa propia cor. E isto foi un pouco o que se fixo para construir o programa. Para nós, para Vicente, para min foi unha maneira de non adormecer, de non quedar estancados, de ter sempre que buscar novas ideas, porque os artistas adoitan ser un pouco pesados, sempre presentan os seus problemas, non sabemos como xestionalos e ao mesmo tempo isto tamén ás veces nos impide. Isto é o que impide que poidamos utilizar receitas ou solucións preestablecidas, sempre temos que estar pensando como podemos sacar isto adiante. Foi algo excepcional para nós porque foi como unha especie de escola ou de viaxe no teatro que facemos e que despois compartimos cos espectadores. Tivemos 13 artistas asociados, o primeiro foi Thomas Temaer no ano 2004. Para nós foi tamén moi importante contar coa presenza dun artista que tiña a mesma idade que a nós, que a min, e que tamén era responsable dunha institución importante, a Sorbonne, en Berlín. E ao mesmo tempo tamén era un artista, un pouco como estes artistas de finais dos anos 2000, con moito movimento en toda Europa, con moita vitalidade artística. Eran unha serie de creadores contemporáneos que dun xeito apaixonado mantiveron as súas formas. Penso en Rodrigo Barcia, Romeo Castellucci, Thomas Ostermayer, Alain Platel, Ian Fab, Guy Kasser. Todos estes artistas europeos desde tomaron a escena e mantiveron o seu estilo cunha linguaxe moi particular, moi singular, e ao tempo tamén provocaron unha explosión, polo menos en Francia, do código do teatro para poñer rexistros, textos moi diferentes, porque Francia está moi ligada ao texto, o teatro está moi ligado ao texto, o texto está na cerna do teatro. Eles renegaron totalmente do texto e apareceron novos rexistros de escrita, de imaxe, o corpo, o son, a luz, que aos poucos de súpeto foron capaces de crear novas representacións. Esta idea, polo tanto, do artista asociado era unha idea moi sinxela como dispositivo, é dicir, 2 anos antes da edición comezábamos a pensar no artista asociado durante un ano ou nos artistas asociados e mergullábamos no seu universo para comprender os seus desafíos, quen eran os seus mestres, os seus intereses, que artistas admiraban.
ou que consideraban imposibles de seguir, e a partir de aí construíamos unha programación que era como unha solicitude, unha posibilidade para poder respetar os desexos do artista asociado, e creábase unha especie de constelación creada por Benson e por min mesma, coa idea de que para o espectador tiña que ser algo interesante, poder ver un espectáculo deste artista, deste outro artista, e que algo poidese enriquecer o espectador simplemente por participar nestes dous espectáculos, e que o espectador se sentise máis interesado despois polo debate posterior, pola conversa posterior entre o espectador e o artista. Isto funcionou moi ben. Por veces houve momentos nos que a revolución artística foi moi complexa, sobre todo coa prensa, porque de feito ao principio non comprendían o proxecto, e no 2005 tivemos moitísimo un escándalo, porque Ian Fab, que era o artista asociado, Ian Fab, é unha persoa das artes visuais, da danza, e de repente esta presenza da arte visual, da performance, da danza, foi moi importante para Aviñón. Digamos que os defensores do teatro sentíronse mal a gusto, porque pensaban que estábamos impoñendo unha forma artística diferente, como se fose outra verdade do teatro. E isto foi realmente complicado, porque para Francia Aviñón retén un simbolismo moi importante. Cando algo sucede en Aviñón, interprétase de forma moi importante no resto do país. E, polo tanto, foi moi interesante ver como cambiou totalmente o mundo do teatro francés a partir de aí, con esta idea de ver se era posible ou non. De feito, foi bastante violento, porque a prensa dicía vai acabar o Festival de Aviñón, que isto é unha toleada, pero despois sí que había outras voces que defendían a postura que seguíamos. Creo que o máis interesante de todo isto foi que saímos máis reforzados de toda esta crise. Os artistas comprenderon que non íamos deixalos á marxe, e que o festival, como organizadores, como produtores, sempre vai defender as escollas do artista, é dicir, nunca imos dicir non, iso está mal, íamos traballar desta maneira, falando ás costas do artista, e iso non o facemos. Iso permitiu que artistas que de outro xeito non virían a Aviñón, viñesen e dixesen aquí está pasando algo, hai un debate estético, e polo tanto quero formar parte dese debate, quero participar. E as cuestións políticas, no sentido tamén noble, tiñan algo que ver nestes debates, e buscábamos un festival de creación, un festival de busca dun sentido. No ano 2004 puxemos en marcha o ciclo chamado Teatro das Ideas, que está inspirado nos debates, nas conversas con Thomas Steinmeier, porque, isto é unha cuestión moi alemá, pero o último domingo de mes ven un filósofo, un sociólogo, a presentar unha conferencia no escenario do Jean Bull, e dixemos, pois sería interesante nesta idea de intentar formular o tema do festival con todas as conversas que se desenvolveron previamente, que precederon esta programación. É interesante que esta conversa teña ou dea lugar a un programa no Teatro das Ideas no que filósofos, sociólogos, historiadores poidan vir, falar de xeito libre e sinxelo diante dun público. Isto foi un éxito, era algo gratuito, nun lugar que nin era nin un teatro, nin un auditorio universitario, senón que era máis ben unha sala que transformáramos cun xardín, e aí recibimos entre 300 e 1000 persoas en cada unha destes eventos. Foi impresionante ver como se mobilizaba tanta xente. E isto foi un complemento a este fenómeno do festival. Creo que se podía ir escoitar a un filósofo falar dunha cuestión en concreto, despois ir ver un espectáculo e despois outro espectáculo, e todo isto ten un ecoa despois no espectador nalgún momento. Por lo tanto, con respecto a todas estas cuestións, a primeira decisión, cando quixemos acentuar a especificidade do festival, foi a instalación en Aviñón. En Francia é unha revolución, porque cando falamos de cultura ou traballamos na cultura e formamos parte da elite cultural, pois todo acontece en París.
no resto do país parece que non acontece nada. Pois non, pasan moitas cousas e foi a primeira vez que a dirección do Festival de Aviñón se desplazou a vivir a Aviñón. Para nós o feito de vivir en Aviñón representou tamén vivir cos artistas, coñecer mellor a cidade no brao, no inverno, ver as cores especiais da cidade, o ambiente particular desta cidade, desta pequena cidade, e despois isto tamén sería o lugar de acollida e de recepción dos artistas. Isto é algo que cambiou totalmente a perspectiva que tiñamos, e deste xeito tamén puidemos ver as decisións do público, podemos entender as propostas artísticas que hai ao longo do ano, porque en Aviñón durante todo o ano case non hai propostas artísticas, e as que hai non teñen nada que ver coa lóxica do festival. Mesmo se nas nosas programacións teñamos unha estética moi distinta cada ano, sí que queríamos compartir a creación, a cuestión da creación contemporánea coa poboación, e pensamos como vivimos todo ano neste lugar, como se lle conta a xente que vive aquí que o festival se desenvolve todo o ano, que se traballa durante todo o ano, e por iso puxemos en marcha experiencias cos espectadores, sobre todo unha de facer un encontro mensual na que se lle pide a un artista que veña falar para ver como vai o desenvolvemento do seu espectáculo para o mes de xullo. Ás veces traían un texto, ás veces era unha lectura, outras veces era un ensaio, outras veces simplemente era un debate, unha conversa. O interesante é que asocia o espectador co proceso de creación dos artistas, o proceso creativo tamén do festival. Foi así como proseguimos con este traballo de intentar contarlle a un público que pensaba que non era para él, que empezasen a pensar que sí, que este espectáculo, este festival estaba feito para eles tamén, para este público. E ao mesmo tempo, os patrocinadores tamén lles permitíamos ver, podían vir ao festival, ver como ían sucedendo as cousas previamente, e tamén, dende o punto de vista dos custes, é moito máis barato vivir todo o ano en Aviñón que non ter que ir e vir varias veces ao ano, pagar hotéis durante o festival. Ademais, na universidade hai un departamento de socioloxía que estuda o fenómeno do Festival de Aviñón, que nos dá datos da idade, da media de idade do público, a porcentaxe de persoas que acuden ou non ao festival, que tipo de profesións teñen estas persoas. Son contribucións, tamén pequenas contribucións, pero todo isto permitiu diversificar moitísimo máis o público e fomos capaces, dentro desta idea local, fomos capaces de poder implantarnos, instalarnos nun territorio e contar cousas, traballar co público e contarlles que estábamos facendo, de que xeito era accesible, porque moitas veces as barreiras son mentais tamén. O tempo podíamos acompañar outros artistas nos seus soños máis atolados para poder inventar as cousas tamén máis arriscadas. Está claro que a idea do artista asociado daba prioridade ao artista asociado, daba a posibilidade de emprender unha aventura como a de Joseph Ginal, un coreógrafo de orixe húngara que vive e traballa en Francia, e que foi artista asociado no 2006 e que organizou un gran espectáculo no Patio de Honra. Preguntámoslle se quería facer algo máis, pensou e dixo, sí, gustaríame entrar nun cadro de Miquel Barceló. Pero como vas a entrar nun cadro? E dixo, sí, eu coñezo porque vou fotografiar e cando el pinta baila e a min interésame moito isto, entón vou ir ao seu taller, ao seu obradoiro, fotografiálo. Dixenlle, bueno, falaches con el. Ao final levamos adiante este proxecto, un proxecto moi extraño que se titulaba Paso Dobre e que foi a realización dunha obra a partir de arxila, a partir do traballo que Barceló fixera na Catedral de Palma. Foi unha obra realmente con danza e con artes plásticas, un espectáculo que tivo moitísimo éxito. Foi un espectáculo extraño, atípico, porque estaba esa relación tamén de confianza entre o artista e o festival para poder o facer, e gracias a isto o festival tamén desenvolveu medios nos desenvolvemos como produtores para poder acompañar os artistas
E o tempo tamén tivemos a posibilidade de dicirlle ao público: veña, pois imos presentar algo, non sabemos moi ben como vais a ir, pero é un encontro entre dous artistas e se cadra, pois, é un espectáculo, pode chegar a ser unha obra, pode que haxa unha obra ao final, que haxa música, ao final foi un éxito, ninguén sabía moi ben que era o que ia pasar ali, a xente viña e sucedeu algo máxico, como acontece algunhas veces. Tamén, cando asociamos a Romeo Castellucci o Festival de Aviñón, preguntámoslle que che gustaría facer, dixo, pois a Divina Comedia, moi ben, e fixo 3 espectáculos, unha instalación específica para Aviñón, o Paraíso, nunha capela, era un espectáculo que duraba 3 minutos, a xente facía cola para velo. Ben, todo isto para dicir que intentamos reflexionar, pensar, matinar e dicir, ben, o festival é tamén un lugar que nos permite emprender aventuras atípicas e que nos permite levar adiante espectáculos de 12 horas cando vemos que a xente espera e porque hai algo especial vinculado a este contexto. É algo que está vinculado ao Fondamento Festival porque de socate todo o mundo quere estar aí de espectador, como artista, e hai uns vínculos moi estreitos. Dicía tamén que desenvolvemos a capacidade de produción. O Festival de Aviñón ten un orzamento de 12 millóns de euros, é un orzamento importante, pero hai unha parte importante deste orzamento, un terzo aproximadamente, que se destina a condicionar e a facer que funcionen os teatros, porque temos 20-25 teatros que están totalmente equipados. A Corte de Honra é unha sala con 2000 asentos dentro do Palacio dos Papas, é un lugar que hai que reconstruir cada ano, co cal a partir de abril hai un guindastre que entra no Palacio dos Papas pola noite, porque durante o día o Palacio está aberto ao turismo, entón é a maneira en que modificamos os espazos, os lugares, e dalle este carácter especial tamén o festival. Con respecto a outro terzo do orzamento, utilízase para os aspectos artísticos, fronte a outros festivais que destinan outro tipo de financiamento. Nós non somos capaces de seguir eses tipos de financiamento de outros festivais, temos sempre que compensar cunha competitividade importante na nosa capacidade para atopar diñeiro noutros lugares e para acompañar todo isto dende o punto de vista técnico, de financiamento e de buscar a maneira de manter o festival con novas ideas e de convidar a novos artistas. Outro punto forte de Aviñón é, sen dúbida, o público. Xa falei deste público porque a maioría dos artistas séntense afortunados, están contentos, queren estar en contacto co público porque hai intercambios fortes tamén co público. Este retorno do espectador, o debate, as conversas, o feito de poder instaurar ou de poder establecer un clima de calma na conversa, que poida haber comentarios ou opinións opostas, controversias, todo isto dentro dunha especie de respeto polo intercambio, pola maneira en que se expresan as emocións como espectadores. Isto era algo indispensable para nós. Todo isto está vinculado a un traballo moi importante por parte da dirección e do equipo do festival e o tempo, o feito de que estamos baixo o signo de Jean Vilar, desta idea forte que marcou dende o principio o respeto polo público e o respeto para que o público tamén se sinta respetado na súa opinión e que comece a respetar tamén e que respete tamén os artistas. Por exemplo, cando foi a polémica do 2005, no momento máis forte desta polémica, a parte da prensa, endexamais houbo agresións verbais ou físicas, obviamente, entre o espectador e artistas, aínda cando ás veces as cousas estaban un pouco tensas ou había moita paixón no ambiente. Esta dobre idea de acentuar, polo tanto, a capacidade de produción do festival por unha banda, de seguir traballando por outra banda co público e o xeito en que podíamos integrar o público no proceso de creación, traduciuse rapidamente nun desexo de poder contar
en Aviñón, contar con Aviñón como un lugar de ensaio. En Aviñón temos oficinas, temos almacéns, pero non temos espazos moitas veces destinados ao propio festival, espazos de teatro destinados ao festival todo o ano. Traballábamos un pouco como ermitáns, íamos dunha casa duns aos outros en espazos disponibles, e aí saiu o proxecto de construir un lugar, un espazo dedicado á creación. Aí foi o momento en que se construiu a fábrica, denominada así. En este lugar, cando hai un espazo que estaría sempre disponible para os distintos equipos artísticos que quixesen traballar ao longo do ano en Aviñón. Tamén nos permitía facer encontros co público moito máis interesantes e tamén poñer en marcha ou ofrecelo como un lugar de ensaio. E isto é algo que nos permitiu cambiar totalmente a perspectiva do espectador. É dicir, que o espectador non ven ver algo que se lle vendeu como tal, senón que ven ver algo do cal coñece o proceso, algo do que seguiu de preto o proceso e agardan que os resultados sexa magnífico. Coñecen a historia do proxecto, teñen unha perspectiva totalmente diferente, recoñecen a historia do proxecto e veñen velo como algo xa concluído. Polo tanto, a fábrica, tivemos moita sorte realmente de poder abrir a fábrica o brao pasado, é un lugar de ensaio, en primeiro lugar, tamén é un lugar de residencia, é un lugar moi contemporáneo, moi moderno, e tamén un lugar de espazo político. Está nun barrio que é un barrio que podemos denominar como sensible, diríamos en francés. Ben, é un barrio que está no exterior de Aviñón. Ben, pois a construción deste edificio tamén marca, durante estes 3 anos, foron 3 anos estupendos, porque nos fixeron pensar que significa este gran festival de Aviñón, que ven a este lugar, que ven colocar este edificio de 10 millóns de euros con residencias nun barrio no que a xente ten necesidades de outras cousas, non un lugar de ensaio precisamente. Polo tanto, para nós foi tamén un desafío importante esta cuestión, contalo dende un punto de vista da veciñanza, de chegar e dicir: hola, somos o Festival de Aviñón, o que é interesante que todo o mundo sabe en Aviñón que existe o festival, e aínda que hai moita xente que non vaia por distintas razóns, pois saben que está aí, e tentamos elaborar un traballo de buscar interlocutores no propio barrio. Traballamos moito no barrio para poder darlle a posibilidade, unha vez que a fábrica abrise, unha vez que estivese xa aí, que a xente tivese a posibilidade tamén de poder ver a fábrica, de poder visitala, porque as portas da fábrica, para que as portas da fábrica estivesen abertas ao barrio, e que houbese unha mestura social tamén, que reunise a xente do barrio, xente dos festivais, a xente de distintos espazos, e traballamos moito nesta zona da cidade. Organizamos diferentes actos, e tamén o que fixemos foi que a primeira compañía que se instalou nesta residencia foi a compañía EF, que é coñecida polos espectáculos de pirotecnia, organiza pirotecnia, os espectáculos pirotécnicos dos Xogos Olímpicos, das Torres de Dubai, da Torre Eiffel. Con este traballo de pirotecnia magnífico, tamén fan un traballo teatral con personaxes de luz, e mesturan a pirotecnia co son, co texto, e hai actores luminosos. Por lo tanto, pediuselle se querían, realmente espectacular de ver, pedímoslles que fosen a primeira compañía residente, axudáronos cun traballo tremendo, esta compañía internacional que está instalada en Francia, pero que ten un bailarín australiano, un compositor de Chicago, etc. Foron ás escolas do barrio para organizar obradoiros coas crianzas, cos nenos e coas nenas, e durante un ano foi espectacular o que fixeron. Os pequenos fixeron moitos debuxos, houve un espectáculo de inauguración do festival,
que era tamén o espectáculo de inauguración da fábrica, incluía os debuxos dos nenos e os son dos nenos. Si xa, pois creo que xa estou, non? Sinto que non trouxen imaxes, teño que pedir desculpas, é un pouco abstracto, pero en calquera caso trouxen este folleto da fábrica e algunhas imaxes e podedeslle botar un ollo. En fait, là, j'ai dit tout ce que je voulais dire à peu près. Sí, xa dixen todo o que tiña que dicir. Disculpade que cortara esta intensa e extensa pormenorizada fotografía e radiografía do Festival de Aviñón, pero creo que suscitou ou pudo suscitar suficientes cousas para establecer un diálogo con vosco. Supoño que teredes algo que decir, algo que preguntar, algo que observar. Non sei se abrimos un turno de palabra para dialogar con Hortense. Sí, temos ali unha palabra. Buenos días. Mi pregunta es un pouco si... Bos días, a miña pregunta é se poderías facer fincapé no momento desa controversia que comentaches cando empezastes a incluir as artes visuais, empezastes a facer un festival máis multidisciplinar. Gustaríame saber un poquinho máis cales foron as reaccións do público, da prensa, un pouco máis como foi esa crise, como se xestionou esa crise. E por outra banda tamén me gustaría saber quen crees ti que recolleu o testemunho dese teatro máis clásico en festivais en Francia. Se poderías facer un pequeno mapa de festivais clásicos en Francia. Quen colleu o testemunho de Aviñón? Ben, sobre esta crise, se queredes, pois, ten algo máis que ver co tema da Corte de Honra do 2005, que tivo dos espectáculos de Mathilde e Jean-Franck. Un coreógrafo e este crítico do que falou dicía que non había teatro, que era unha especie de desposesión para o teatro. Despois non sei como sucede en España, pero en Francia hai como ocorre, como é a situación aquí, pero en Francia hai dúas perspectivas do teatro. Non é que haxa agresividade, as dúas perspectivas, os dous enfoques poden convivir. Hai un patrimonio clásico da arte clásica que ten que transmitirse, que ten que existir, e por outra banda hai a outra perspectiva, outro enfoque que di que o teatro é un lugar de investigación, de procura, de busca, no que se poden poñer probar experiencias que cando se fan na Corte de Honra dos Papas teñen que dirixirse a 2.000 persoas, non poden ser totalmente experimentais, teñen que ser cousas elaboradas. O xeito no que se superou esta crise foi, xa digo, foi unha crise moi ligada á prensa, porque a prensa ás veces pois métese cun escándalo, busca un escándalo, como non había, pois tuveron que inventar. Entón, de certa maneira, isto axudounos, o ataque de outras persoas axudounos. Había un filósofo moi coñecido, o Gilles Debré, que fora convidado, que escribeu un panfleto contra o que fixeramos no 2005, pero ese panfleto comezaba dicindo, rememorando que fora nos anos 50 Aviñón, que as mulleres levaban flores, que levaban vestidos bonitos con flores e que xa non era así. En certo modo, pois sí, obviamente pois xa non é así, pero que o mundo tampouco é así xa. O xeito no que viñan os ataques era unha forma tan nostálxica, era como se tivésemos que facer unha museificación do Festival de Aviñón, como se cada ano houvese que traer o príncipe de Hamburgo e atopar un novo Jean Philippe. Era totalmente contrario ao noso proxecto.
e o noso proxecto fora aceptado, porque nos nomearan para levar adiante este proxecto. E iso foi o que aconteceu con moitos dos debates co público, que no 2005 fixemos moitísimos encontros co público, e houve un defeito no que unha persoa tomou a palabra e dixo: se tivese poder, botaríavos á rúa. E dixemos, bueno, pues, a ver, como imos debater nesta circunstancia? Foi un pouco así. Pero é posible debater en calquera caso. Non quere dicir que esa persoa vai a cambiar a súa opinión ao final do encontro, pero dixo, bueno, pero por qué? Por que está esta persoa tan nerviosa? Por que está desta maneira? Que é o que provocou este enfado en vostede? Que era o que era tan sagrado como para que se formulase este problema? A coexistencia, a convivencia, pois lóxicamente hai formas, cada ano tamén hai teatro clásico en Aviñón, evidentemente. Pero o máis interesante son os desafíos e a necesidade ou as necesidades dos coreógrafos, dos directores, dos autores, e iso é o que é importante. Non sei se contestei a súa pregunta. Hola, bueno, yo estuve en Aviñón, a mí me encantó. Eu estive en Aviñón, encantoume o festival, e sorprendeume moito, primeiro, como os artistas presentan a súa obra previamente polas mañás e como a cidade se implica no festival. E logo considero que tamén o feito de que Aviñón fose sede papal durante tanto tempo, que era algo cultural, tamén fixo que fose un referente. Se fose noutro lugar, creo que o festival o mellor non se faría, ou non se faría da mesma maneira como se fixese, por exemplo, o festival en Santiago, pola referencia que ten a nivel internacional tamén. Creo que é interesante tamén isto, porque nacese aí e porque se mantivese ao longo do tempo. Sí, cando cheguei aquí chamoume a atención cando viñen á Cidade da Cultura, que é un lugar increíble para facer un festival, realmente. É un lugar que é moi difícil de habitar. É moi difícil habitar este espazo. Unha cousa así, unha posibilidade deste tipo, con espazos pequenos, espazos máis grandes, de cousas que dividen, que dan dimensión, pois tamén, evidentemente, hai un paralelismo entre Santiago e Aviñón, se temos en conta a historia de distintos séculos que se viu marcada, efectivamente, polo tema da peregrinaxe. En Aviñón tamén se di que as persoas que veñen ao festival son peregrinos que veñen ao festival, non? Está claro que son aspectos importantes tamén para modificar ou revisitar unha historia. Onte estábamos no restaurante e deime conta de que había moita xente que falaba e que facían estudos de historia. Eu creo que é algo que é habitual neste tipo de espazos, que si vemos un pouco como traballamos na nosa dirección. A nosa dirección pode parecer moi radical, pero nós non sentimos que houvese unha ruptura. Dende un principio, para nós era importante ver como podemos facer hoxe creación, como se fai hoxe a creación, como funciona o popular hoxe. Xa non é igual o que sucedía no ano 47. Se hoxe preguntamos que é un artista popular, pois en teatro non existe, no cine tampouco, vai ser o presentador da televisión, case que non pode facer unha obra de teatro, un pouco así, o que eu opino. Hola, bo día. A min interesoume moito tamén, nalgún momento da súa charla, falou da relación ca Universidade, ca Facultade de Socioloxía. Quisera saber que nos explicara, ou pedirlle que nos explicara un pouco máis, primeiro, como surde esta relación, non? Si é porque Aviñón, como fenómeno social, chama a atención da facultade e ela quen toma iniciativa, non? Ou son ustedes
os que establecen contacto con eles para demandarles que lle fagan algún tipo de servicio, non? O de estudio que en aquel momento non estaba cuberto, e tamén que nos comentara cales son os beneficios ou as aportacións principais que a organización do festival o ten, non? Desta relación cun ente académico. Sí, é un pouco complicado en Aviñón, ten unha grande historia, unha historia moi longa, que é complexo recordar quen foi a persoa que iniciou esta colaboración, é complexo. O que está claro é que a Universidade de Aviñón é unha universidade pequena, que despois, que moi rapidamente se foi especializando en dúas cousas, unha é a agricultura, outra a cultura, que está vinculada, digamos, ás dúas formas de actividade máis importantes de Aviñón. A cultura introduciuna a persoa que hoxe é o presidente da universidade, o reitor da universidade, que é sociólogo e que se especializou na socioloxía do público de festivais. Creo que ele ao mesmo tempo tamén tiña o mandato do Ministerio de Cultura naquel momento, pode que haxa xa 15 anos, de facer un estudio sobre Cannes e sobre Aviñón, sobre o público do Festival de Cannes e do Festival de Aviñón. Obviamente, o vínculo coa universidade son distintos, son moi importantes para un organismo cultural. Ter esa visión universitaria, esa visión académica, creo que é moi importante. Por exemplo, falamos de Jean Fabre, hai 3 anos fixo unha reunión moi importante, houve un congreso sobre Jean Fabre na Universidade de Aviñón, é moi importante porque son persoas que viñeron, que tamén hai o público de festival, hai un público universitario, son espazos diferentes pero complementarios. Igualmente, tamén poderíamos falar de moitas cousas que se fai co alumnado universitario con dificultades importantes porque o festival ten lugar no mes de xullo e tamén outra dificultade importante é que os pisos, os alugueiros durante o festival son moi caros e moitas veces a xente pois é un negocio moi importante. Todos os estudantes de Aviñón marchan do apartamento no mes de xullo porque é demasiado caro alugar ese apartamento durante o mes de xullo, durante o festival. É un problema colateral, pero é algo que ten que ver co aspecto económico, porque o festival ten un impacto económico moi importante na cidade de Aviñón. Creo que o beneficio da universidade tamén ten que ver co feito, como dicía, de traballar co alumnado e tamén de facer cousas durante todo o ano. Hai, por exemplo, o cineasta francés Christophe Honoré, non sei se o coñecedes, é un director de cine que fixo dúas obras de teatro, unha sobre a Nouvelle Roman, todo este movimento que reuniu nos anos 50 pois unha serie de escritores franceses como Marguerite Duras, Petit Simon, Nathalie Sarraute. É unha obra que é extremadamente que investigou moito, pero ao mesmo tempo tamén é moi lúdica, porque a Nouvelle Roman ten unha serie, pois unha imaxe un pouco seria. Estes estudiantes foron capaces de traballar tamén cos actores para dialogar, para facer as súas investigacións, para tamén alimentar dende o punto de vista da dramaturxia. E hai moitos exemplos deste tipo. Todo isto é posible realmente porque a nivel local o festival está nese espazo, nesa cidade, e pode asociarse e, polo tanto, pode traballar coa universidade nos procesos de creación, pode integrar tamén as súas competencias, que é algo moi importante e complementario co que fai o festival. Alguna cousa máis, non? Ben, idesme permitir que pregunte unha cousa. Je vais te demander de poser une question. Hortense, faz un detallado e exhaustivo retrato do anciano
Festival de Aviñón, que, sin embargo, vive vizoso, incluso ofrecendo cousas novas. Falaches moito do que é dentro de Aviñón, pero creo que tamén Aviñón ten de pontes, diálogo con outros festivais. Quizáis poderías, igual nos interesa a todos, mencionar algo desta nova iniciativa que partiu en 2010 do Le Voyage Cadmo a través da fundación, ou co apoio da fundación BNP Paribas. Ok. A idea, de feito, o Festival de Aviñón nos anos 2000 traballou nun proxecto moi importante que pensaba na forma na que despois da caída do muro de Berlín que se puidesen establecer pontes entre artistas, entre a xeración nova de artistas dos antigos países do leste e os teatros e programacións occidentais. Foi un programa importante iniciado por Bernat Amassé que lle permitiu ao festival ocupar un lugar no proxecto europeo, na construción do proxecto europeo. Tamén traballamos neste sentido no ano 2004, foi moi importante porque poidemos traballar con artista asociado alemán e cando se presentou o programa de Aviñón do 2004, alguén na sala dixo: "Só de xente nova, pero sabedes cando foi a última vez que houbo tantos alemáns en Aviñón?" E dixemos, sí, sabemos cando foi a última vez que houbo tantos alemáns en Aviñón, pero precisamente o mellor isto é o que hai que facer, é a utilidade do que facemos. E tamén, ben, para responder a túa pregunta sobre Eurofeeling, para nós era importante ver como podíamos traballar neste sentido, ver a cuestión tamén euromediterránea. Era tamén unha cuestión importante, un problema importante, como poder desenvolver esta cuestión, porque vivimos problemáticas que son semellantes, temos 4 festivais que tiñan problemas moi semellantes, o noso, o Festival Grec de Barcelona, o de Atenas, o de Estambul e o de Aviñón. Entón, tamén queríamos ver ou poderíamos establecer este diálogo con outros festivais, está claro, pero intentamos facelo con estes en particular porque tiñamos traballo en común, producións en común, son todos ao aire libre, no mes de xullo, con problemas de público, con espazos que son patrimonio, como podemos reflexionar xuntos e non empezamos co proxecto europeo nun principio, senón que empezamos reflexionando, imos pensar e despois imos poñer en marcha un proxecto europeo que non tivo éxito, pero as nosas reflexións o que buscaban eran construir os artistas do futuro, os artistas de mañá. Pensábamos que estábamos ofrecendo moitos espectáculos ao público e se cadra era interesante convidar a 10 artistas novos ao ano en toda esa zona do Mediterráneo para que viñesen ver espectáculos xuntos, para que visen cousas moi distintas, en primeiro lugar, en segundo lugar, como parte da formación dos artistas, e en terceiro lugar tamén era interesante ver cales son as diferentes perspectivas coas que observan eses espectáculos. Está claro que hai puntos de vista diferentes, moitas veces chocan tamén, non sempre están de acordo nas súas ideas, pero sí que hai afinidades e semellanzas dentro do grupo de artistas novos e fixémolo a través desa fundación BNP Paribas que nos permitiu financiar este proxecto, esta idea. En un principio que queríamos era que cada ano houvese un grupo de 10 artistas novos que fosen a 2 festivais, un ano a Aviñón e Estambul, o Barcelona Atenas. Fixémolo durante 4 anos con artistas novos que estaban apadriñados, digamos, por outros artistas. Esa é a maneira de participar. Preguntábamos a artistas xa recoñecidos se coñecían algún artista novo para que fose interesante poder vivir durante un tempo nestes 2 festivais. Non sei se atopamos os artistas do mañá ou non, pero xa se verá. Cultural e territorio, gracias por esta lección de mediación entre os creadores
e o público especializado e o gran público. Gracias a todos. Facemos unha pausa a café e continuamos con outro anciano teatro, outro anciano festival, o Festival de Mérida, e chamando o seu director Jesús Cimarro, que subirá en breve.